Benvidos ao noso podcast especial sobre a vida e a obra de Luísa Villalta, a destacada escritora galega a que se dedica ao Día das Letras Galegas de 2024. Son Enrique Mallón e hoxe adentrarémonos no fascinante mundo desta autora, acompañados polos alumnos de cuarto da ESO. Luísa Villalta, nacida en A Coruña en 1957, foi unha figura crucial na literatura galega contemporánea. A súa obra, marcada pola sensibilidade e unha profunda conexión coa terra e a cultura galega, deixou unha pegada imborrable na historia literaria de Galicia. Para entender mellor a vida e a obra de Luísa Villalta, mergullémonos en algúns aspectos clave da súa traxectoria. Estades listos para esta viaxe literaria? Vamos a aprender máis sobre esta escritora tan importante. Perfecto. Empecemos por coñecer un pouco máis sobre os primeiros anos de vida de Luísa Villalta e como o seu entorno familiar e cultural moldaron a súa visión do mundo e a súa paixón pola escrita. Luísa medrou nun entorno rural, rodeada de beleza e a riqueza da natureza galega. Desde moi nova, demostrou un talento innato para as letras, inspirada polas historias que escoitaba da boca dos seus avós e pola tradición oral que caracteriza a cultura galega. Que interesante! A súa conexión coa naturaleza e tradición seguramente influiu na súa obra. Luísa Villalta ten numerosos poemas dedicados á súa cidade. Por exemplo, no seu libro, en concreto, do ano 2004, aparece o titulado Estación, no que falaba da cidade herculina como fin de traxecto e que imos escoitar agora, incluso en portugués. Ronda-nos nunca pasa nos cansa, só chega no parte, por iso tamén somos nós, a nosa última estación, o noso amor definitivo, así podemos marchar no único sentido possível, o esperar o avalo dos viaxeiros para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrastrando as bambalinas do mundo, onde nós non hai nunca outro destino que ser un anónimo fin, un glorioso começo, mais alá somente o mar, incertidume na luz o extremo, o abismo, o espelho detido en nós. Exactamente, o legado de Luísa Villalta transcende as páxinas dos seus libros, sendo un faro de inspiración e unha testemuña da riqueza cultural de Galicia. Pero, como credes que Luísa Villalta impactou na literatura galega e na sociedade actual? Creo que a súa obra contribuíu a manter viva a cultura e a lingua galega, ademais de inspirar novas xeracións de escritores e lectores. E así concluiríamos o noso podcast dedicado a Luísa Villalta, unha figura imprescindible na literatura galega. Agardamos que esta aventura literaria fose do voso agrado e vos inspirase a explorar máis sobre o fascinante mundo das letras galegas. Ata a próxima!